desde Alternativa Galega Esquerda, temos que decir que para nós na Galiza non hai tres aeroportos, senón catro, xa que para nós o aeroporto Sa Carneiro do norte de Portugal é un aeroporto moi importante que favorece de forma sustancial a mobilidade dos veciños do noso país. Para nós xa está ben de mirar de costas o país veciño, e, por lo tanto, nos creemos que o que debemos facer é complementarnos o máis posible con este aeroporto, donde para mí o maior problema que existe, que as conexións que temos con el de transporte público son moi deficitarias. Eu considero que o transporte público, sobre todo por ferrocarril, o que a modernización do transporte por ferrocarril convencional, pois mediante algún tipo de convenio con o goberno portugués, pois debería posibilitarnos que, por exemplo, desde a cidade de Vigo pudésemos estar no aeroporto do norte de Portugal en menos de unha hora, non? Digo isto porque, aínda que aquí poida resultar un tema tabú e algo do que non se fala normalmente na prensa, a nivel europeo este tipo de colaboracións son do máis habitual. Por exemplo, o aeroporto de referencia para o sur de Suecia é o aeroporto de Copenhague, donde, se algún de vostedes ten a sorte de poder visitar esta bonita cidade, pois darase conta de que na propia terminal do aeroporto pode cada 15 minutos subirse a un tren que o leva a calquera cidade do sur de Suecia, non? Xa que sempre estamos falando de Europa, da famosa Euroregión, Galicia Norte de Portugal, pois nos consideramos que unha das prioridades do goberno galego debe ser mirar para Portugal e tratar de aproveitar aquilo que nos pode ofrecer o norte de Portugal. Por tanto, nos consideramos imprescindible para Galicia e para estar ben comunicados con mundo unhas boas conexións por ferrocarril, por o Porto Sa Carneiro, do norte de Portugal. Dito isto, os tres aeroportos que se sitúan dentro da comunidade autónoma de Galicia, coa excepción de Compostela, que ten máis voos, pois en Vigo e na Coruña o número de voos hacia outras cidades é realmente moi reducido. Probablemente as liñas máis usadas desde o aeroporto de Vigo, que o que eu mellor conozo, pois a maior parte delas pois son a Madrid ou a Barcelona, exceptuando o voo que hai a París, que depende fundamentalmente de Citroën, ou pelo menos non se pode considerar dentro disto. Pois estes voos, sobre todo que vai ser o voo a Madrid, se vemos unha perspectiva un pouco a medio e longo plazo, pois probablemente as liñas galegas con Madrid por aeroporto vayan a ter unha baixada de usuarios moi grande no momento en que entre en funcionamento as novas liñas de tren, se utilizando o tren convencional como que funciona agora entre Ourense e Santiago Compostela, ou se xa o futuro AVE que se plantexa instalar aquí, que nos vai permitir poñernos en moi pouco tempo na capital do Estado, e, polo tanto, os inconvenientes de viaxar en avión, que todos conhecemos, que os aeroportos son estar nos as cidades, que para temos que estar moito tempo antes ali, os problemas que para o equipaxe do xeito de cousas van a ser subsanados, e probablemente a maior parte dos nosos veciños de Galicia pues, opten por esta opción. Por lo tanto, o futuro no tráfico de viaxeiros para os aeroportos galegos, desde o noso punto de vista, se temos en conta todos estes condicionantes, non vai ser o de incrementarse o número de pasaxeiros, non? Entón, para nós é necesario que realmente se estudien este tipo de condicionantes e ver cal vai ser a utilidade a medio e longo plazo do conxunto dos aeroportos que se sitúan dentro da Comunidade Autónoma de Galicia. Para nós é unha oportunidade perdida, xa o dixen en varias ocasións, foi que o tren convencional que actualmente circula entre a cidade da Coruña e Santiago Compostela, que tarda media hora, pois que non pare no aeroporto de Alvedro, creo que foi un erro
muy grande en lo que a planificación, a modernización do ferrocarril en Galicia. E, sobre todo, vamos a ter que ver no futuro cual vai ser a utilidade dos aeroportos de Alvedro e de Peinador. Probablemente o seu futuro vai a pasar polo que sexa o tráfico de mercadorías, porque o que o tráfico de pasaxeiros, tendo o grande aeroporto de Sacarneiro aí ao lado, e a futura conexión de tren coa cidade de Compostela, que eu espero que acabe de ter unha liña que pase polo aeroporto, probablemente faga que o transporte de viaxeiros no que na Galiza se acabe concentrando ainda máis no que é a cidade de Santiago Compostela no aeroporto de Lavacolla. Polo tanto, nos consideramos que os aeroportos non son máis que unha ferramenta para o desenvolvemento do país, son unhas infraestructuras que teñen que ter unha utilidade, polo tanto, consideramos que desde a Xunta de Galicia se debe buscar cual pode ser a utilidade futura destes aeroportos, tendo en conta todos os condicionantes que vai a sufrir ou que a movilidade dentro do conxunto de Galiza. E aquí sí que hai que fuxir de localismos, probablemente si no futuro conseguimos que as liñas de tren finalmente pasen por o aeroporto de Lavacolla, o mellor nos temos que ver na tesitura de pechar algún aeroporto, e non pasaría absolutamente nada. Non pasaría absolutamente nada porque, como dixen antes, un aeroporto non é máis que unha ferramenta. Se esa ferramenta deixa de ser útil, pois probablemente teñamos que deixar de utilizarla. Así funcionan as cousas, non? Xa non utilizamos ferramentas do Neolítico, por exemplo, como son moito tron útiles, pero hoxendía non son. E se pasasen este tipo de cousas, pois non nos deberíamos rasgar as vestiduras, porque o objetivo final do que debe ser a política de transporte, incluída a política aeroportuaria, debe ser facilitar a movilidade tanto de persoas como de mercadorías para o conxunto dos galegos e galegas. E o que temos que buscar, señor presidente, é precisamente iso, que o conxunto das infraestructuras do noso país sirva o mellor posible os intereses dos nosos veciños e veciñas, máis nada.